Editorial Galaxia, na súa colección de memoria histórica, acaba de publicar Illote P, Barraca 16, de Santiago Rodríguez Salinas, un home nado en Madrid e falecido en Redondela, que ingresou no fronte do Exército Popular e logo pasou anos de exilio forzoso en campos de concentración, primeiro en Francia e logo a súa volta aquí en España. Nesta obra vai nos dando conta de como foi toda esa experiencia. El, cando saiu dos campos de concentración, veu para Redondela a vivir coa súa nai, que era tamén unha mestra represaliada porque era republicana, e danos conta neste libro pois de todas esas experiencias, de como, bueno, como había que tentar superalo e sobrepoñerse á traxedia.